Estamos na Cancela da Maceira, que é algo así como a porta de entrada a Manselle, que na novela Pensanao está como o Sernancello. Aquí produce o primeiro encontro importante da novela entre dous protagonistas principais, que son Amaro e María. A un lado temos a casa dos pais de Amaro e tamén a casa do señorito, que ten como emblema principal a palmeira, que é todo un emblema tamén da aldea de Sernancello. Agora estamos no Souto, que é un espazo central da obra, porque é un espazo comunal, un espazo de lecer, un espazo de seráns, un espazo no que a xente se xuntan mentre os rapaces brincaban arredor do cruceiro, onde a xente descansaba á sombra das latas no verán. En Pensanao teñen unha importancia moi destacada os americanos retornados que impulsaron diferentes iniciativas económicas, culturais e políticas. A súa pegada é extraordinaria en Manselle, en Sernancello e en toda Galicia. E partes da súa pegada son tamén arquitectónicas. Aquí detrás temos a casa dun personaxe que era Camoiras, e nesa casa pódese ver eses contributos arquitectónicos, normalmente moi respetuosos, que na década dos anos 20 e 30 fixeron estes americanos. Unha das principais iniciativas económicas que tiveron os americanos foi o sector lácteo. De feito, montaron unha cooperativa de transportes de leite, de produción de leite, que dinamizou enormemente a actividade desta aldea e incluso de toda a parroquia. Estamos no que foron antes o garaxe da cooperativa de leite a Unión. É que un pouco litigaba económicamente con outra cooperativa, que era a cooperativa católica. Estes nosos americanos eran laicos, evidentemente. En Pensanao fálase dos traballos comunais do mundo labrego, como a malla ou a rastreba. Esa dimensión do traballo comunal aínda pervive na realidade do Manselle actual, na construcción do valo de Manselle. Estamos no terreo do valo de Manselle, a construcción de todos os veciños, no que recuperamos un terreo no que agora facemos a festa local, no que facemos a festa do San Xoán, no que tamén recuperamos o xogo dos bolos. Esa dimensión comunal para min é unha das máis atractivas que o lector pode atopar en Pensanao. A aldea de Sernancello, en Pensanao, vive entre dous ríos, o río Grande, o
río Ulla, o río das Dornas, o río das Ollas, e o regato da aldea, o regato das Sanguías, o regato que move muiños, que fai de lavadoiro. Eses dous ríos son tamén como dúas fronteiras, non? O río Ulla, a fronteira dese espazo bravo que é a Braña, e o regato da aldea, a fronteira do monte, que é tamén outro espazo bravo. Os dous protagonistas, Amaro e María, cada un á súa maneira e pola súa vía cruzarán as dúas fronteiras. Amaro cara ao mar e María cara ao monte. En Pensanao hai varias historias, non só hai a historia dunha aldea, que é Sernanxelle, ou a historia dun tempo político, que é o tempo dos anos de esperanza, de ilusión, de novos horizontes, da Segunda República, senón que tamén é a historia de amor de dous personaxes que son Amaro e María, que de algún xeito, xunto con Camoiras, pois protagonizan a novela. É unha historia de amor non canónica, porque, en primeiro lugar, María é maior en idade que Amaro, e, ademais, María soporta regularmente as iniciativas dos contactos. Contactos físicos, cheos de sensualidade, que se producen sempre, curiosamente, á beira da auga, á beira do líquido. Producen-se na Braña, producen-se en Padrón, nunha inundación que hai en Padrón, e producen-se, o último deles, na rega do Millo, na aldea de Sernanxelle xa nos días do verán. A mí resulta particularmente atractiva esta historia porque demostra tamén ese papel que a muller comeza a ter activo na sociedade xeral e na sociedade política da Segunda República. María, neste sentido, é todo un prototipo das mulleres que asumiron un novo rol, un rol protagonista e activo na sociedade contemporánea. O orzamento fascista do 20 de xullo do 36 tronzou as esperanzas, as ilusións, os proxectos de toda unha xente, dos personaxes, dunha aldea, de todo un pobo. Tamén tronzou, tamén correctou a historia de amor que había entre Amaro e María. Ese fascismo impide a súa relación. Sin embargo, a forza do amor de Amaro e María non foi inútil. É unha proba de que, fronte á pulsión da destrucción e do odio, vive e permanece a pulsión do amor. E quen sabe se, ao mellor, outras historias volverán Amaro e María a demostrarnos que neste mundo tamén se pode amar. Estamos na xeografía final de Pensanao. Estamos no monte, polo que fuxiu María. Estamos entre os petroglifos de Bousa Abadín e o Castro de Bexo, o Castro de Mouras. Ao fondo, o río Ulla, polo que foxe Amaro, a súa familia, o río Ulla que ve morrer ao seu pé a ese militante da liberdade, da república, dos soños que foi Camoiras. Aquí xúntanse os dous destinos ou afástanse, pero tanto Amaro como María volverán, porque o amor e os desexos de horizontes de prosperidade para todos eses nunca morrerán.